bueno, 26 partidos sin perder. Ojalá fueran 26 partidos ganados, pero bueno, creo que é un logro que se dará valor co tempo, co paso do tempo. Creo que ahora mismo, bueno, pois tomámoslo con algo que é normal, pero moi difícil de conseguir. Cal deses partidos lembras con especial cariño polo que sexa? Bueno, creo que houve un partido ano pasado, creo que contra o Cartelle, que o Cartelle era un equipo que estaba prácticamente desahuciado, que nos estaba costando muchísimo generar ocasións porque estaban en bloque moi baixo, e no 90 e pico marcou Carlos de cabeza. Acórdome dese partido que foi emocionante hasta o final. O recoñecemento da afición do Club Telo, o recoñecemento ao fútbol galego tamén o tiveche esta tempada. Como che sentou ese premio? Bueno, nunca me había pasado, e creo que aquí que síntome moi cómodo, moi querido. Cada vez que vimos eu ca miña familia por Xinzo a comer, pois síntome arroupado. Bueno, ese día pois foi un orgullo que representar o Antela a nivel galego. Antela 2024-2025, Antela 2025-26. Que cambiou? Pois cambiou pouco, cambiaron xogadores, pero non o estilo. Creo que a nosa idea era a mesma. Creo que cando chegamos aquí era cambiar a mentalidade do club. Creo que conseguimos bastante rápido. Agora chegamos ao preferente, a idea era pois, bueno, que íamos a sufrir moito. Intentamos facerlle ver tanto a directiva como a xente que podíamos competir contra calquera. Estes últimos 15 partidos que xogamos, pois creo que en ningún fomos inferiores ao rival. Creo que en todos fomos nós, menos en Redondela, que se puxo o partido mal desde o principio, que perdimos un pouco a cara ao encontro. O resto de partidos creo que fomos igual ou mellor que o rival. Entonces, pois eso é o que intentamos ser, protagonistas sempre. Un día pois con balón, cando nos deixan, cando non o podemos ter, pois intentar contraatacar o máis rápido posible. E bueno, creo que o Antela cambiou pouco do ano pasado a este. Unha das claves para estar arriba en preferente é este campo. As outras claves, porque no xogo evidentemente hubo que se adaptar a unha nova categoría. Cales destacarías? Bueno, creo que o campo pois axúdanos, sobre todo antes do partido de Arnoia o campo estaba francamente ben para nós. Creo que nos permitía pois agarrar o balón xogado sempre desde atrás. Cando non viñan a apretar, pois buscábamos un pouco máis directo, pero o campo favorecíanos. A partir dese día, pois o campo ben está peor, pero bueno, adaptámonos a todas as circunstancias. Creo que a clave é que os xogadores interpretan cada momento de partido, e a partir de aí pois vamos evolucionando no xogo. Xogar na Moreira, xogar fora, que cambia? Que cambios estás facendo este ano? Bueno, creo que a partir do partido de Lemos sí que modificamos un pouco cando íamos fora, sobre todo por non ir buscar tanto ao rival, esperar un pouquiño máis a nosa oportunidade. Bueno, aquí na casa non modificamos casi nunca nada, da igual o rival que veña, sempre vamos a buscalos. Bueno, o campo sí que nos favorece, como dixen antes, pero non cambiamos nada. A afición ten na cabeza a Pucho, Perucho, Negrete, Xavi, Cole, Pedro, pero tamén hai esa segunda unidade que este ano está tendo que facer outro papel. Como valoras ese traballo? Bueno, creo que todos os xogadores teñen o seu momento no ano. Demostraron o ano pasado. Creo que tanto Outeiriño como Antón e Raúl Diniz o ano pasado pasaron por fases de xogar máis, xogar menos, pero demostrarme que sempre estaban preparados para cando eu o necesitaba. Este ano pois está sendo máis ou menos igual. Creo que o bloque está sendo se repite bastante o bloque. Variamos pouco porque a preferente necesitas ter un bloque forte, despois a segunda unidade ten que sair dos 60 ao 90 e darnos ese aire outra vez. Creo que o mellor que temos é o vestuario, porque esa segunda unidade acepta non o rol, pero sí que acepta que moitas veces teñen que xogar esa media hora e ser importantes. Falo de Raúl Diniz, Outeiriño, falo de Antón, falo de Jorge, que Jorge o ano pasado era titular indiscutible. Este ano, pois por circunstancias de que os compañeiros pois están a un nivel moi bo, está sendo pois suplente, pero o tempo que xoga danos ese plus, eso é o que nos está facendo grande Antela. Contento ca plantilla que tes, preocupado por este mes de xaneiro, febreiro, que ano pasado foi moi duro?
Bueno, creo que non tanto porque sea duro o mes xaneiro, febreiro, sino porque estamos xustos de efectivos. Creo que a plaga de lesións en defensa, tanto Couto como Lois van poder estar durante bastante tempo. Despois, medio campo, temos as baixas de Andrade, Candé e Esteves, entonces pois estamos xustos. Bueno, creo que tenemos que fichar algo para fortalecer un pouco o equipo, pero confío nos que están aquí a morte. Ven o Umia, despois queda un partido máis aquí xa para rematar a primeira volta. Con que espírito estades competindo ahora mismo? Con que espírito ides a Umia, que en teoría o rival máis débil? Pois é a semana máis difícil para un adestrador. Cando ves de sacar resultados contra equipos pois potentes, en teoría, e vas a xogar a casa do último, parece que está todo fácil, todo rajación, e ao final é cando hai que pinchar un pouquiño e sacar esa mala leche que podemos ter o adestrador para que nadie se relaxe e ir a Umia temos que ganar para seguir aí e pasar unhas boas festas. Dúas máis falaches antes das baixas, que lle dis nestes momentos a xogadores como Lois ou Andrés, estaban nunha progresión evidente que perden a tempada? Pois nada, que os estamos esperando, como estamos esperando por Oliver, que estamos aquí para o que lles faga falta, e, bueno, o club creo que nese sentido, pois arroupa moi ben aos xogadores que lles pasa eso, creo que nadie deixa de lado, e, bueno, eles saben que os estamos esperando para o ano que ven. A última, puntos que fan falta para cumprir o objetivo de principios de tempada, posición que che gustaría ter ao final da tempada? Bueno, o objetivo de principio de temporada é o mesmo que agora. Creo que de dentro do club e dentro do vestuario seguimos pensando o mesmo, que o objetivo é chegar aos 45 puntos para lograr a salvación. A partir de chegar aos 45, ojalá sea cuanto antes, a partir de aí miraremos onde podemos chegar e nada máis. Despois, ojalá que metamos en playoff, sería unha festa para todos e nada máis. Bueno, Bruno, boas festas, que o ano que ven sexa polo menos tan bo como este. Igualmente, pasalo ben e disfrutar e moita saúde para todos.